A casa do Concello de Ribeira exhibe 70 fotografías subacuáticas da man do Club Sotavento, unha antesala do Campeonato Galego de Fotografía Submarina, sobre o campeonato que vai haber no Termo Municipal de Ribeira o 20 de xuño. A casa do Concello de Ribeira exhibe a primeira exposición subacuática do Club Sotavento, integrada por unhas 70 fotografías que poderán ser contempladas no consistorio local ata o 30 de setembro. O acto inaugural contou coa participación da primeira tenente de alcalde María San Pedro, a concelleira de Deportes Juana Brión, Héctor Costa en representación do Club Sotavento e Javier Núñez, presidente da Federación Galega de Actividades Subacuáticas. Segundo avanzou María San Pedro, a exposición erícese como unha antesala do Campeonato Galego de Fotografía Submarina que van a coller as augas de Ribeira o 20 de xuño. Benvidos á Casa do Concello, hoxe con esta exposición subacuática do Club Sotavento, que nos acompañan hoxe Héctor por parte do Club, nos acompaña tamén Javier, o presidente da Federación, a concelleira de Deportes. Vamos a dar pois por comezada esta exposición, unha exposición que nos amosa pois os grandes tesouros que temos nos nosos fondos mariños, non? Que máis alá de ter unhas playas espectaculares, máis alá de ter un parque natural, un parque nacional, todo o que podemos ver pois a simple vista casi sin molestarnos, que xa nos parece pois que temos un municipio pois cheo de tesouros, nos damos conta de que todavía hai moito máis, non? Que con só baixar 2 ou 3 metros baixo a agua pois nos podemos atopar con especies impresionantes e a vista está pois esta gran exposición. Con esta iniciativa prosegue o obxectivo de achegar diferentes expresións culturais, como neste caso a fotografía, a quen pase polo consistorio local.